Belén Jorge, usted como presidenta, ¿no?, de la Asociación Loira Amigo do Loira Atlántico exactamente, pues vamos a ver, este año la Feria de Requesón de as Neves va a contar con una presencia muy especial de los franceses del hermanamiento, ¿no? Sí. Este año se pretende hacer entonces algo especial en ese sentido, ¿no? Aproveitando que veñen os franceses, pois tamén queríamos para enseñarles a eles como é a festa do Requesón, entón, pois pensamos en dedicarlle un stand ao que é a asociación a visita dos franceses. Entón temos previsto na carpa que montan todos os anos, na carpa do Requesón, pois montar un stand con produtos típicos franceses, posters, libros, para que a xente conozca un pouco máis, é unha forma tamén de que a xente conozca un pouco máis a zona, os produtos típicos, a súa cultura. Entón, bueno, pois xa falei cos franceses, entón eles van a vir con traerán pois os produtos típicos dali, como algo de viño, de queso, de algunhas cousas típicas dali, mel tamén, que teñen mel tamén ali, para un pouco comparar con mel de aquí das Neves. Lo que no está definido todavía es si ellos van, o alguno de ellos va a ser pregonero de la fiesta, ¿no? Sí, de momento ainda non se sabe, está aí un pouco no aire. Entonces, o que sí sabemos é que vai haber un grupo entre 20 e 30 personas, está ainda a lista sin acabar de definir, pero bueno, sabemos que están aí. Como todos os anos, pois estarán en casas, aloxaránse en casas particulares, xente que xa participou outros anos estarán aloxados nas mesmas casas que en anos anteriores, e a xente que veña por primeira vez, pois irá a casas que acollerá xente por primeira vez, que en iso consiste o hermanamento.